Buenas tardes y bienvenidos. Nos convoca aquí esta tarde la presentación de este libro de Alejandro Viana, sobre Alejandro Viana, de Roberto Mera Cobas. En primer lugar, querríamos agradecer, como siempre, la hospitalidad del Centro Cívico de aquí de Canido. Queremos agradecerle a Roberto pues la tarea que viene desarrollando para que nosotros podamos ir desarrollando nuestras actividades en este centro. Y quería decir, antes de nada, darle la bienvenida a Roberto. Quería decir antes de nada que casualmente este libro, como digo, que presentamos hoy, Alejandro Viana, un galego a fronte do rescate dos refuxiados republicanos, recibió la semana pasada, hace justamente una semana, el sábado día 23, el premio Antón Losada Diéguez en la categoría de ensayo e investigación, la 37 edición del premio. Bien, antes de empezar, querría hacer algunas consideraciones telegráficamente, porque luego vamos a tener ocasión de hablar del libro, pero lo van a hacer Enrique y Roberto. Entonces yo, muy brevemente, al hilo de la lectura del texto, se me ocurrió una serie de cosas que, vamos a hacer una mínima reflexión. Quería decir que, como sabéis, la mayoría de vosotros estamos en familia, nos conocemos todos. La Asociación Cultural Foucault-Buchan nace, en parte, para rescatar la memoria histórica de la desmemoria institucionalizada. Esa es una parte, pero otra es para transmitir los códigos de valores y de justicia que estas personas como Alejandro Viana y otras que lucharon por las libertades en este país con aquellos valores republicanos de fraternidad, etcétera, nos fueron transmitiendo. Bien, pues no nos conformamos con rescatar la memoria, sino que queremos transmitir sus códigos, como decía, de valores y de justicia. Porque lo vemos como un operativo ideológico interesante pues, para debatir y para afrontar la realidad que tenemos. Dijo Gregorio Marañón que nadie más muerto que el olvidado. Esto de alguna manera refleja lo que podemos leer en este libro. Se da una paradoja absurda que en el sistema democrático que tenemos, que es que no reconoce a estas personas que lucharon por defender la democracia en la Segunda República y murieron muchos de ellos por esa causa y sin embargo están sumidos ahora en el olvido. Un olvido institucionalizado que se manifiesta pues, desde las propias aulas, donde los programas educativos no recogen adecuadamente pues, lo que fue esta historia más reciente nuestra, o por ejemplo cuando digo institucionalizada porque cuando se da el caso es por citar dos ejemplos de que en un desfile de las Fuerzas Armadas un ministro de Defensa pues pone a desfilar un soldado, un combatiente de la División Azul que había en su momento luchado por la causa del fascismo al lado de una persona que defendió la democracia republicana. Bien. Esto viene al caso porque Alejandro Viana tuvo un ideario incuestionado, que nunca fue derrotado por las armas. El libro empieza en el momento que estalla la guerra, en el año 36, pero viene al caso decir que él ya había tenido un compromiso social muy evidente desde el mundo asociativo, siendo un trabajador, creó alguna asociación, después nos dará alguna referencia Roberto, y después como empresario en la Cámara de Comercio, después tuvo un compromiso político, llegó a ser teniente de alcalde del Concello de Vigo, fue alcalde de un breve lapso de tiempo y continuó esta implicación social a lo largo de toda su vida en Francia, en México y siempre donde pudo hacerlo. De Alejandro Viana podemos decir que el libro empieza con la guerra y finaliza con el fallecimiento de él en el año 52. Casualmente, mañana se cumplen exactamente 70 años de su fallecimiento. Falleció el 30 de abril del año 52 en México. Es cierto que tuvo que huir, estuvo en Francia, en África, en fin, luego hablaremos de eso. Pero, aunque en la guerra fue derrotado él con la Segunda República, sus ideas nunca fueron, su ideario, decía yo que sus ideas es incuestionado porque nunca fueron derrotadas y hoy en día lo podemos ver con el avance en Europa que tenemos de la extrema derecha o con el tema de los refugiados desplazados. Viene muy al caso el ejemplo
de la buena disposición que tuvo Alejandro Viana, por eso le pusieron el nombre, bueno, se hace referencia al Schindler galego, porque ya veréis que tuvo un papel muy destacado en ayudar desde distintos organismos y en lo personal a emigrar a esta gente, a escaparse de la Europa aquella conquistada por el nazismo, de la Francia ocupada y desde luego de España. En este sentido es un referente y podríamos decir que su ideario, ciertamente a la vista de lo que está sucediendo ahora, no cambió el mundo, desafortunadamente vuelven otra vez en cierto modo aquellos ruidos de la extrema derecha, del avance de la guerra en Europa y tal, y ciertamente su ideario no cambió el mundo, pero si en la medida que nos cambie un poco a nosotros al leer la historia de él, pues ya algo tendremos adelantado que será una especie de comienzo. Como decía, falleció el 30 de abril de 1952 y mañana se cumplen 70 años. Ahora, brevemente os quería hacer una breve referencia biográfica de Roberto Mera, que es familiar del sobrino nieto. Alejandro Viana era tío de un abuelo tuyo. Roberto Mera es concejal en el Concello de Ponteareas, abogado y politólogo. Se licenció en Derecho y Ciencias Políticas y de la Administración por la Universidad de Santiago de Compostela. Y también comparte con nosotros este espacio a Enrique da Costa, que también bienvenido, Enrique, que es profesor de lengua y literatura galega y escritor. Obtuvo 3 veces el premio Carballo Calero en el campo de la creación literaria en 3 ocasiones, como digo, y fue premio Manuel Lueiro Rey de novela corta en el año 2018. Su última obra es del año 2020 y lleva por título Carballo Calero, vida y obra de un ser polifacético. Lo conoceréis muchos de vosotros también porque colabora habitualmente en el suplemento del diario de Ferrol, Nordesía, en Anos a Terra, Ferrol Análisis, Crónica de Ferrol Terra, Columba, etc. Y ahora, sin más, ya vamos avanzando y tienes tú la palabra. Muchas gracias. Boa tarde. Para mí é unha honra poder presentar este libro de Roberto Mera Covas e que Edurne Bailes pensase en mí para facelo. Había vos de descubrir tamén e xa che digo, che dou os meus parabéns polo premio que acabas de recibir, pero xa non o contou aquí Víctor. Como ben sabedes, gañou o 37º premio Losada Diega de investigación. O sea, que está recén chegado ese premio, non? E benvindo sexa porque realmente eu creo que é digno de mérito. E se acaso vou extratar aquí o que dixo o xurado, unhas pequenas palabras, que sería, con respecto a él, o xurado certame refírese á recuperación e investigación minuciosa sobre un persoeiro pouco coñecido para o gran público que desenvolveu un labor importante na recuperación da dignidade dos refuxiados españois perdedores da guerra e da súa evacuación a América cunha ética estricta e participou na súa evacuación. O sea, damoslle desde aquí os máis entusiastas parabéns. Roberto Meira Covas naceu en Ponteareas no ano 1971, licenciouse en Dereito, como acabamos de escoitar, en Ciencias Políticas e da Administración pola Universidade de Santiago de Compostela, exerce actualmente como abogado e politicólogo en Ponteareas, alén de ser concelleiro do BNG, do Goberno Municipal desta localidade. Foi cofundador en 1990 do Grupo Ecoloxista ADENCO, Asociación para a Defensa da Natureza do Condado, e na que en 2009 abandonou a política activa, leva figurado desde 1991 nas candidaturas do BNG. En 2003, de feito, asumiu a responsabilidade de primeiro tenente do alcalde, logo de apoiar para a alcaldía o candidato ao PSOE. E nas eleccións municipais de 2007 foi o candidato á alcaldía máis votado, pero un pacto en extremis entre o PP e a UCPA, non sei se decides así, como, en fin, de ser un grupo... Unha extinción do PP. Sí. Impediulle ser o alcalde de Ponteareas.
En paralelo coa política local, entre 1995 e 2009, ocupou diversas responsabilidades no BNG. Coa alcaldía de Xosé Represas do BNG asumiu a terceira tenencia de alcaldía e as concellerías de Bo Goberno, Transparencia e Participación Cidadá, Tráfico e Mobilidade e Medio Rural. En maio de 2021, tras o falecemento do alcalde Xosé Represas e a toma de posesión da alcaldesa Cristina Fernández Davila, asumiu a primeira tenencia de alcaldía. Roberto Mera Covas participa desde hai moitos anos no movimento social da súa parroquia Pontareá de Arcos, con responsabilidades directivas na Comunidade de Montes Veciñais e Mancomún e na Casa de Cultura. É directiva da Asociación Cultural Pontareán, Ronco e Fol, formando parte do seu grupo de música tradicional. Ora ben, centrándonos xa no seu perfil como escritor, é preciso que aludamos á investigación biográfica acerca do seu tío bisavó, o político e industrial Alejandro Viana Esperón, sobre o cal publicou varios traballos, alén do libro que hoxe aquí nos ocupa, Alejandro Viana, un galego á fronte do rescate dos refuxiados republicanos de 2021, publicado pola editorial Belagua de Vigo. É así mesmo coautor do estudo Os nomes de Arcos, inventario e estudo da toponimia e microtoponimia de San Breixo de Arcos, Pontareas 2019, e do estudo sociolingüístico sobre a situación da lingua galega na parroquia de Arcos, Pontareas 2020. Creo que o bon amigo, o crítico literario Ramón Nicolás, non se ha de enfadar comigo, se toma as súas palabras tiradas do seu blog Caderno da Crítica, para darvos unha visión sinóptica deste Alejandro Viana, un galego á fronte do rescate dos refuxiados republicanos. As palabras son estas. Steven Spielberg popularizou a figura de Slender e Roberto Mera fai outro tanto nun traballo seriamente documentado coa figura do seu tío bisavó, o empresario e político pontareán Alejandro Viana, 1877-1952, radicado en Vigo durante anos. O seu compromiso coas liberdades levou a organizar desde Francia expedicións marítimas que posibilitaron a fuxida de milleiros de refuxiados a América. Este libro, que ficará na memoria, incorpora a semade a descripción da verdadeira odisea que supuxo a súa chegada a México, onde faleceu. Alejandro Viana, e estas xa son palabras miñas, que chegou a ser deputado por Izquierda Republicana, fora un empresario de sona na industria da conserva e da exportación de ovos a Portugal. Converterase en home forte do goberno municipal vigués do alcalde Gregorio Espino. Fora cofundador do xornal El Pueblo Gallego e do Ateneo, así como directivo do Círculo Mercantil e presidente de Tranvías de Vigo. Casara con Josefina Dotras Fábregas, de familia catalá e longa tradición empresarial na salga e na conserva. Dinos Roberto Mera, no seu libro, que Viana visitara a súa familia en Vigo o 28 de xuño de 1936 para votar a favor do Estatuto de Autonomía. Nunca máis volverá a pisar a súa terra e o seu fogar. En Madrid, incorporarase como membro do novo Consello de Administración do Banco de Crédito Industrial. E con anterioridade a isto, xunto con dirixentes políticos e militares, creará as milicias galegas, compartindo comité directivo con Suárez Picallo, Castelao e Martínez Risco, entre outros. Despois da ofensiva franquista sobre Cataluña, instalarase en Francia. Negrín constitúe en París o Servicio de Evacuación de Refuxiados Españois, o SERE, contando co beneplácito do presidente mexicano Cárdenas, que acepta recibir refuxiados no seu país. Osorio Tafall nomea xefe da sección de migración do SERE. O seu empeño en xestionar e organizar as expedicións de refuxiados cara aos países da acollida levarao a arriscar a súa propia vida, ao continuar axudando os exiliados a pesar do acoso da Falange e a Gestapo na Francia ocupada. É moi interesante que Roberto Mera manifestou na entrevista que no venres da semana pasada lle fixeron para o Nos Diario. Así, o inxente rastro documental deixado por Alejandro Viana desde os seus 20 anos até que morre no México en 1952,
que foi unha das personalidades máis relevantes da sociedade viguesa ata o inicio da Guerra Civil, tanto no ámbito empresarial como no social e político. Alén diso, a súa entrega como servidor público do goberno no exilio e xamais a título individual para axudar os refuxiados españois, primeiro para estes subsistiren, logo para que pudesen ir saindo nos embarques cara a América. Terminará por ser o director xeral do SERE despois de organizar os embarques máis significativos do exilio, aínda que presta tamén asistencia sanitaria, roupas, aloxamento, atención aos mutilados e aos orfos de guerra. Falando de números, calcúlase que sacarían en barco de arredor dunhas 17.000 persoas, ademais dos centos de millares que subsistiron grazas ao apoio material emprestado. Maravilla saber da vocación de servizo de Alejandro Viana, vocación que nos transporta ao ano 1941 para lembrarnos das irmás Touza, Lola, Julia e Amparo, que rexentaban o quiosco da estación do tren de Ribadavia. A simple vista, co fin de ofrecer melindres, licor café, caña de ervas ou bocadillos, aínda que estes gardaban un segredo que moi pouco sabían. O de axudar a cruzar a fronteira hispano-portuguesa a moitos xudeos que fuxían dos campos de concentración nazis e que viaxaban na liña Hendaia-Vigo para seguir despois cara aos Estados Unidos ou América Latina. Conseguiron así axudar ao redor de 500 xudeus grazas a unha rede clandestina que as conectaba directamente co cónsul portugués Arístides de Sousa. Escondíanos primeiro no quiosco da estación para, aproveitando a discreción da noite, trasladalos á súa casa onde os ocultaban até que fose seguro cruzar a fronteira. A axuda prestada a estas persoas realizábana de xeito desinteresado, porque eran solidarias por natureza e non só a exercían cos xudeus fuxidos, senón tamén cos prisioneiros da Guerra Civil, aos que entregaban comida a través dos barrotes do cárcere. Sexa como for, e a lista de Schlinder mediante, que era a vida das irmás Touza, que era de Alejandro Viana, ben merecen poder ser guionizadas nun bon filme cinematográfico. Que aínda para máis ensarillar a cousa, sería bonito poder confirmar que o tío bisavó de Roberto Mera tería coñecido tamén e tratado o noso Florencio Delgado Gurriarán, autor homenaxeado nas letras galegas deste ano. Florencio Delgado Gurriarán, home de compromiso que ingresara no Partido Galeguista en 1933 e que escapara de represión exercida polos sublevados en 1936. Así, desde a súa aldea de Córgomo, en Vilamartín de Valdeorras, partira primeiro para Zamora e para Portugal despois, refuxiándose nunha casa de Tourén, saindo desde o porto nun barco noruegués a Francia para novamente regresar á zona republicana. No entanto, terminada a guerra, atravesará outra vez a fronteira, embarcando no navío Ipanema, buque que sería fretado, miren por onde, por Alejandro Viana, pondo rumbo a México desde Bordeos o 12 de xuño de 1939 con destino á cidade de Veracruz, xunto con centenares de refuxiados republicanos, e neste país asentarase de modo definitivo, casando alí cunha filla de galegos, terá 5 fillos e falecerá en 1987. O libro de Roberto Mera Covas, Alejandro Viana, un galego al fronte do rescate dos refuxiados republicanos, e para irmos finalizando xa, direi que está escrito nunha prosa áxil, cun estilo divulgativo, cuxa lectura se nos antolla amena, un extraordinario ensaio, a fin e ao cabo, avalado polo rigor da documentación consultada, como podemos observar nas notas a pé de páxina, así como na bibliografía que se agrega ao final. E de notar tamén o interesante álbum fotográfico que se xunta o que se callar engade veracidade e un maior apego a canto fica dito. O libro está dividido en 5 partes. A primeira delas, a guerra; a segunda, os refuxiados; a terceira, a solidariedade; a cuarta, o inferno; e a quinta, a odisea. Partes as que aínda lles cabe xuntar un epílogo e uns anexos. En conclusión, o rumbo cara á liberdade do propio Alejandro Viana
irá a realizar no ultimísimo momento. Só no primeiro navío saído de Francia con refuxiados republicanos tras a ocupación alemá. A bordo do Alsina, se ben esta opción se verá torcida a medida que pase o tempo. E que a chegada a México solamente se puido producir após unha enormísima odisea, transcorridos varios meses e un verdadeiro calvario vivido en África, primeiramente en Dakar, logo en Casablanca. Desde a cidade marroquí, Alejandro Viana conseguirá por fin que o vapor portugués Cuanza os puidese levar ao porto mexicano de Veracruz, onde arribarían o 18 de novembro de 1941. Transcorrían deste xeito nada menos que 9 meses de inacabável travesía. Vela aquí, en conclusión, un fermoso libro que nos seduce a través dunha historia que é capaz de devolvernos a esperanza no ser humano. Vista a entrega con que Alejandro Viana se conduciu en todo momento para ver de axudar ao próximo. Amigo Roberto Mera, só me resta dicirche que moitísimos parabéns por tan envolvente e reparador libro. Bueno, moitas grazas a todos e todas vos, boas tardes, grazas a Víctor García, grazas a Enrique da Costa, grazas á Asociación Muiño do Vento, á Asociación Foucault Buxán, pola colaboración, polas presentacións. Antes de empezar a falar algo máis do libro, vamos poñer un audiovisual, un vídeo de 2 minutos, o que lle chaman agora un book trailer, non? Así como se fora un trailer dunha película, pero sobre o libro, que da unha maneira, pois, vades ben reflectido ahora en imaxes e en uns textos moi breves, o que acaba tamén agora de expoñer Enrique da Costa. Entón, vamos a poñelo. Bueno, e non se está encendido o micro. Está encendido o micro? Ah, sí, vale, así non teño que forzar tanto a voz. Permitidme que poña agora aquí unha presentación en PowerPoint, que así nos permite seguir mellor a exposición con imaxes. Vese, non?
Vale. Bueno, eu sempre comezo estas presentacións comentando unha cuestión así máis tipo persoal, pero bueno, que a máis conecta bastante cunha frase de Gregorio Marañón que comentou antes Víctor, e é que para min facer este traballo de investigación, que agora culminou coa publicación do libro, que é unha parte dese traballo de investigación resumida e acotada a unha época tamén reducida da vida de Alejandro Viana, os seus últimos anos de vida, os seus últimos 16 anos de vida, para min foi unha experiencia casi equivalente a de resucitar a un morto, non? É unha sensación que tive a medida que fun avanzando no traballo, e sobre todo cando xa tiña, digamos, conseguida unha cantidad de grandes as pezas do puzzle da súa vida, aparentemente casi completo, pois foi un pouco esa percepción, non? De ter sacado da morte a alguén, porque estaba morto no peor sentido da palabra, non? Por ese esquecemento, sepultado no olvido, e por tanto tiña un pouco esa sensación, no que non creo no máis alá, por momentos, incluso agora coa publicación, pois un ten casi gañas de creer, non? Para sentir a satisfacción que podería sentir nestes momentos alguén como Alejandro Viana depois de mirar que durante 70 anos, pois, ou 60 anos, estivo completamente oculto todo o que foi a súa traxectoria, os seus valores, a súa actuación ao longo da súa vida, e en particular a partir do ano 36, non? Bueno, como digo, para min foi como resucitar, e foi realmente para min a día de isto é o máis importante que fixa na miña vida, non o feito de publicar o libro, senón este traballo de recuperar do esquecemento e resucitar o meu tío bisavó. Bueno, neste traballo a persoa fundamental foi o meu avó, como comentaba antes Víctor, que era sobriño de Alejandro Viana, este home que vedes aquí, Ponciano Mera Viana, que de alguma maneira conecta ese pasado co presente. Se o meu avó, este libro non tería saído nunca do prelo, nin siquiera toda a investigación se tería feito, nin a vida de Viana se tería recuperado. Representa esa conexión co pasado, por iso esa foto que vedes ao lado tamén representa aquel pasado. É unha fotografía do meu avó no ano 37, no frente de Teruel. Foi mobilizado no bando franquista. Eu xa dende moi pequeno recordo que escoitaba na casa do meu avó cando íbamos a facer a visita dos domingos, con moita frecuencia se falaba do tío Alejandro, e falaba do seu tío Alejandro que fora deputado, e por tanto iso era un motivo casi de orgullo na familia, tivéramos un deputado na familia, e que morrera en México, pero nada máis que iso, non se daban moito máis detalles. Estamos falando de finais dos anos 70, era moi querido na familia, tanto é así como o irmán pequeno chamas Alejandro en memoria do famoso tío Alejandro, e máis Alejandros na miña familia, tamén na familia política da muller de Alejandro Viana. Pero, bueno, simplemente iso, checado tamén polo prexuizo de que o meu avó fora no bando franquista e eu daquela non tiña, digamos, a capacidade para saber que un rapaz de 23 anos en Ponteres non elixía o bando na Guerra Civil, pois, bueno, pensei que o meu avó era un pouco desa onda, e o seu tío tan querido, pois sería tamén algo parecido, procurador en Cortes no franquismo, e aí quedou a cousa durante moitos anos, durante varias décadas, ata que xa estamos falando de principios do 2000, cando un xa ten unha formación política, certos coñecementos históricos, un día de casualidade formulei a ecuación, e cando un sabe que México foi o destino da maior parte dos exiliados, dixen, a ver se foi para México como exiliado e foi deputado, pero republicano. E decidí preguntarlle ao meu avó, que me confirmou esa hipótese, e que ademais sacou un cartafol que tiña guardado ali nun armario con algunhas informacións, con algunhas cosas escritas a máquina de escribir por parte del para a Enciclopedia Gallega, que non se chegou nunca a publicar, con algunhas notas biográficas sobre Alejandro Viana, unha reportaxe no Faro de Vigo dos anos 90, onde se falaba sobre todo da súa vida en Vigo antes do 36, onde fora un persoeiro importante, pero tamén se facía unha referencia ao seu labor humanitario en Francia, non? Unha fotografía que tiña ali tamén, con unhas postais recibidas de Alejandro Viana dende México. Era pouco material, pero suficiente para decir, bueno, aquí temos un personaxe moi interesante, haberá que indagar e investigar máis, porque o meu avó tampouco sabía moito máis. Pensade que cando Viana se marcha no 36 para México, o meu avó ten 23 anos, e, por tanto, sabía o que sabía con esa idade, e depois xa a súa relación foi simplemente por correspondencia, máis censurada, dende México e ata o ano 52, non? Bueno, como digo, a partir de aí,
decido que hai que iniciar unha investigación, bueno, fixadevos que isto tamén ten moito que ver cos problemas relacionados con a memoria democrática e histórica da estigmatización, moitas das familias, do medo, non? Do medo, que moitas veces a moitos nos costa creelo, pero que esta xente que con 23 anos viviu a guerra civil e 40 anos de ditadura, o sea, mantendo curioso, non? Como sempre falaba de diputado de México, pero ata que eu lle pregunto no ano 2000, nunca antes concretara que fora republicano e que morrera exiliado, non? Eu pensaba que morrera porque emigrara para México, non? Bueno, como digo, a partir de aí había que facer un traballo de investigación, empezando polas fontes orais. Despois lamentei ter chegado un pouco tarde, que non se me tivera ocurrido antes esa ecuación, e empezar a investigación antes porque, claro, a medida que avanzaba na investigación iba comprobando como persoas que me podían ter aportado datos e información pois morreran na década dos 90 e, por tanto, xa non era factible poder contar co seu testimonio, non? Bueno, ainda así, no ámbito da familia, todavía había bastantes sobriños, Viana non tivo descendencia directa, non tivo fillos, pero si sobriños de Pontareas e tamén de Vigo, e empecé o traballo xa de recuperar a memoria que había no ámbito da familia con testemunhas. Aí tamén conseguín certo material de moito interese, sobre todo fotografías. Isto tamén ten que ver un pouco con esa estigmatización a veces de todos que na súa familia tiveron represaliados, fora asasinados, fora exiliados. Na familia política de Viana, falando cunha sobrinha, me di que ten fotografías e digo que, bueno, se me deixa facer copias porque me interesaría ter copias, e a contestación que me dá é que me vai mandar o álbum de fotos porque está ali nun fallado e iso mellor calquer día o tiran porque non hai un interese real para a cuestión. Entón, ao final o que recibo é un álbum que é unha auténtica xoia de 50, 60 fotos de Viana dos anos 10, 20, 30 ata o ano 52, fotos como estas que vedes aquí del nos seus primeiros anos en Vigo, fotografías, moitas fotografías en diferentes balnearios que frecuentaba, como por exemplo en Mondariz balneario, ali ao lado de Pontareas, nos anos 20. Aquí tedes outra imaxen tamén, cun persoeiro de Vigo moi coñecido, para os que teñades relación con Vigo sonará, o doutor Corbal, Cesario Corbal, coñecido tamén como médico dos pobres, que ten unha rúa dedicada a Vigo, que era íntimo amigo del. Bueno, as fontes orais e esa documentación que viene no ámbito familiar se vai completando co traballo en arquivos en Galicia, en Portugal, en España, en Salamanca, en Madrid, en Bilbao, arquivos públicos, arquivos privados, de partidos políticos, en Francia, en México, e como decía antes que era Enrique, me permite en pouco tempo darme conta de que o rastro documental que deixara ao longo da súa vida, tanto antes do 36, pero tamén despois do 36, era realmente espectacular. Desde o punto de vista cuantitativo era enorme a nivel de hemerotecas, Faro de Vigo, el pueblo gallego, no primeiro tercio do século XX, no que era todo o que tiña que ver coa vida social, política, económica de Vigo. Viana era un dos persoas máis relevantes que tiña máis presenza pública nos medios de comunicación nesa época. Incluso na búsqueda de fontes de información atopo incluso moita información del en algo a priori inesperado, que é en bibliografía, en libros, e en particular en libros publicados por exiliados, libros de memorias, tanto de exiliados recoñecidos e de sona, de políticos relevantes, importantes, como en exiliados máis anónimos que ao chegar a América decidían escribir as súas memorias para contar as súas vivencias na guerra civil e tamén no exilio, e donde atopo moitas veces moitas referencias, a veces incluso moi detalladas e amplas sobre Alejandro Viana, de exiliados que o coñeceron, que trataron con él, que saíron de Francia grazas a él. Os que leades o libro veredes como me aporta información incluso en momentos críticos e clave, como cando está en Burdeos fuxindo dos alemáns, e é precisamente este señor que vedes neste libro de Mi exilio, Ramón López Barrantes, expresidente do Banco Exterior de España, que conta como se encontra con Viana ali, que é o que pensa Viana, que é o que lle di Viana, que é o que está facendo Viana en Burdeos para intentar sacar os últimos refuxiados no último embarque xa baixo os bombardeos alemáns. Bueno, todo iso sale, como digo, de informacións de fontes tan variadas como estas, libros descatalogados, atopados na Biblioteca Nacional, nas bibliotecas da Universidade de Santiago, etcétera, etcétera. Bueno, todo isto me permite conformar xa un material a finais desa primeira década, 2010-2011, suficiente como para escribir a súa biografía, dende o ano 77, 877, que nace en Pontareas, ata 52, que morre en México. O volumen de información era enorme. Iso lle dou unha forma de traballo, vamos a chamarlo así, académico, moi extenso, porque foi unha tese doutoral, un traballo extenso que, para que os fagades unha idea, este libro ten 260 páxinas. Si trasladáramos ese traballo de investigación actualizado a día de hoxe
a este formato estaríamos falando de 1600 páxinas aproximadamente, o que nos pode dar unha idea, cando menos desde o punto de vista cuantitativo, de todo o que poden atopar sobre a vida de Alejandro Viana e da súa biografía. Como digo, xa tiñamos moitísimas pezas do puzzle, non faltaba tampouco ninguna relevante, no sentido de decir, bueno, aquí hai un punto escuro, unha lagoa, que non nos permite explicar ben como se pasa de aquí a este outro punto da súa vida. Estaba todo, como digo, bastante completo, e eso, ese traballo redacto me dá máis a satisfacción de poder ler o meu avó enteiro. O meu avó viviu hasta os 101 anos, hasta 2013, con moitísima lucidez, o que lle permitiu coñecer con todo o luxo de detalles o que fora a vida do seu querido tío, e a partir de aí xurde tamén a necesidade de isto convertirlo nun libro e popularizar a figura de Alejandro Viana e intentar achegala a poboación. Dicía que o traballo, de alguma maneira, aparentemente o remato nese momento que redacto da investigación, pero en realidad a investigación continúa, e continúa a día de hoxe, e eu creo que vai continuar toda a miña vida, porque sigue aparecendo moitísima información. Sigue aparecendo moitísima información porque tamén, afortunadamente, cos avances técnicos que ten habido nos últimos tempos, pois iso ten facilitado que moita información que está en moitos arquivos, que para os investigadores a veces é difícil acceder, ou que un non ten ni tan sequera pistas ou indicios de que pode haber información en determinados arquivos da persoa das que estás investigando, agora saian á luz a través da digitalización da documentación deses arquivos e de que se poña a disposición de toda a poboación en internet. Por poñervos un exemplo, xa hai 5 ou 6 anos aproximadamente, facendo búsquedas que fago periódicamente en internet sobre Alejandro Viana, de repente un día topo unhas 30 cartas de Alejandro Viana a Bernardino Machado. Bernardino Machado foda o presidente da República Portuguesa, que se exiliou a Galicia a finais dos anos 20, cando empeza a ditadura de Salazar, e estas cartas me permiten descubrir que Alejandro Viana fora o anfitrión de Bernardino Machado no seu exilio na Guarda. A mí nunca se me teria ocurrido ir á Fundación Mario Soares a Portugal, ao arquivo Bernardino Machado, a buscar, así a cegas, posible información de Alejandro Viana. Non tiña ninguna pista, nin o máis mínimo dato que me permitira pensar que Viana tivera relación de alguna clase con Bernardino Machado. Bueno, como digo, gracias a que esta xente digitaliza esos documentos, os colgan e os poñen a disposición de todos nós, pois iso me permite atopar esta información, que non era unha peza do puzzle que me faltara, pero que o que fai enriquecer ese puzzle da súa vida. Ainda últimamente me teñan aparecido tamén máis datos, documentación, teses doutorais recentes relacionadas coas sociedades galegas de Bos Aires, que me permiten descubrir que hai nos arquivos desas sociedades galegas moitísima correspondencia de Alejandro Viana dende Francia no tempo da evacuación dos exiliados, etc. Bueno, traducir este traballo a un libro implicaba varios retos, non? O primeiro deles era resumir o traballo. Claro, eu que non quería era publicar un libro de 1600 páxinas, nin de 800, nin de 600, non? Publicar un libro que ao final che van a comprar 4 amigos que van a colocar nunha estantería onde efectivamente vai ocupar moito espacio, pero que se len as primeiras 20 páxinas xa podes dar grazas, pois eso non era realmente o que a mí me interesaba. Eu o que quería era facer chegar a figura de Alejandro Viana de unha forma asequible para calquera lector. Por tanto, había que facer un traballo de resumo, e o de resumir, ademais de que a mí se me dá mal, espero xe non dar exemplo, implicaba o sofrimento de recortar, non? Que recortas? E cada vez que recortas algo, sempre consideras que é algo importante, estás privando a xente de cousas que a ti che parecen de interese, e máxime se hai no medio unha componente afectiva como é este caso, non? Bueno, a pesar dese sufrimento, sí que se conseguiu ese objetivo, porque quedou reducido a isto, 260 páxinas, dentro do punto de vista cuantitativo é algo asequible para calquera lector e se pode ler con certa rapidez, non? Bueno, ese sufrimento, buscamos unha solución que explicaría agora e que permite combinar as dúas cousas, non? Que a información este disponible para a xente, pero que o libro sexa asequible á lectura. Despois, o segundo reto era facer o traballo ameno, non? Había un punto de partida favorable para conseguirlo, e que a historia é unha historia épica, por lo menos a historia nesta fase da súa vida, dentro do ano 36 ata a súa morte, que na que se centra o traballo, o libro publicado. É unha historia épica, é unha historia case de aventura, que, por lo tanto, xa facilita bastante as cousas, porque en si mesmo o contido é de interese. Pero o traballo que tiña redactado é un traballo moi académico na súa linguaxe, na súa
na súa expresión, incluso no seu deseño, porque estaba plagado de notas a pé de páxina citando todas e cantas fontes hai no traballo de investigación, con 1000 e pico citas a pé de páxina de onde sai cada un deses datos, casi por deformación profesional. Eu teño que probar todo o que digo e que non se cuestione de onde sale cada cousa que eu afirmo, non? Bueno, a verdade que lle di moitas voltas, porque eu de dotes literarias que eu saiba nada, non? Pero eu fago notas de prensa e demandas judiciais, pero redactar un libro a mí me dá así como moito pánico e digo, como traduzo isto a un estilo que sexa áxil, atractivo e interesante? E pois darlle moitas voltas a que vai descubrindo como facelo, e se realmente o libro é áxil, como decía antes Enrique, non é tanto mérito meu como mérito dos materiais que atopei durante toda esa investigación. No momento dado, deme conta que en realidade o que tiña que facer era poñer a falar os protagonistas, que non facía falta que eu estivera explicando absolutamente todo, non? Senón que os protagonistas xa por sí mesmos falaban, e ademais falaban dunha forma muitísimo máis literaria que podía conseguir eu, porque daquela, como moitos sabedes, a xente escribía dun xeito moi diferente a como facemos hoxe en día, non? Escribía realmente case de forma literaria, non? Cuidando moito o seu vocabulario, a sintaxe, as súas expresións, dando incluso unha certa solemnidade, non? Toda esa correspondencia, hasta incluso os documentos dos servizos secretos franquistas, por suposto os libros dos exiliados, as memorias, están redactadas nun xeito que me levaron á conclusión, para que vou a estar a explicar nada se eles o contan de maravilla e os contan perfectamente. Entón, do que se trataba era de resumir eses materiais para que non fora denso e logo de conectarlo todo e darlle unha coherencia nun relato e nunha liña argumental donde eu simplemente fora ordenando ben eses materiais e, como digo, que falasen os propios protagonistas. Non todo está documentado, excepto que non se citan as fontes de todo o que aí se afirma, sino só daquilo que está recollido literalmente. Logo hai cosas que eu afirmo como narrador, que para non facer densa a lectura e pesada e que entorpecera, non se citan de onde salen esas fontes, pero ahora explicarei que calquera que teña dúbidas pode confirmalo e comprobalo que de algún lado sae. Non me tomo ninguna licencia artística, ainda que en algún momento poda parecelo. Hai unha pasaxe, por exemplo, cando Viana vai a escapar de Figueres para cruzar os Pirineos e marcha en coche con varias persoas, donde se di que era un día soleado. Eso non é que eu me tomara a licenza de inventarme un día soleado para facer máis bonita esa secuencia, sino que é unha fonte oral, que además está en internet colgada, coa que tive tamén a oportunidade de falar, que acompañaba a Viana nese momento e que cando rememora ese día di que era un día soleado. Por tanto, se o di, non lle vamos a discutir os que non estábamos ese día ali nesa situación. Bueno, o terceiro reto, por suposto, era atopar unha editorial que publicara o libro. Tiven a sorte de dar con Belago Ediciones, con Edurne, a súa editora, que tomaron con tanto máis entusiasmo que a min o proxecto e que ademais creo que o resultado obtido un gran resultado en canto a presentación do libro, a maquetación. Creo que un libro bonito, un libro agradable e a altura da historia que se conta nel. E dicía antes que había buscado unha solución a ese digamos, a ese traballo de resumir que implicaba digamos, privar a xente de saber máis sobre Alejandro Viana, saber máis incluso da súa vida antes do 36, porque aquí prácticamente non se conta nada, non? E sobre todo tamén era privar os investigadores, e eu, claro, tamén un pouco por solidariedade, eu que estou agradecido con eses tochos de libros de 500, 700 páxinas, porque gracias a eles atopei moita información, e claro, tampouco vamos a privar os investigadores de tanta información que atopei que lle pode ser útil a outros para a súa investigación. Que foi o que fixemos entón para combinar as dúas cousas? Bueno, pois fixemos unha páxina web modesta, pero moi práctica e útil para ese obxectivo, non? Donde temos colgadas todas as fotografías que fomos recopilando no traballo de investigación, entre outras cosas que poden permitir que haxa xente que me identifique personaxes que aparecen esas fotos que eu non coñezo e non os teño identificados, e donde vai estar en breve, hai moitos outros traballos publicados, biografías resumidas del, pero en breve vai estar tamén disponible ese traballo de investigación completo, primeiro para calquera investigador que lle pode ser realmente de utilidade, e para calquera persoa que despois de ler o libro teña interese en profundizar máis ou en saber de onde sae calquera cuestión que eu afirmo no libro e que está documentada. Bueno, decía antes, e tamén comentaba antes Víctor, que o libro empeza falando da vida de Viana no ano 36, pero no ano 36 Alejandro Viana xa tiña 59 anos, non era un rapaz, xa tiña toda unha vida importante vivida, non? E nestas presentacións eu fago máis fincapé nesta etapa da súa vida, porque é interesante que o futuro lector
se poda poñer máis facilmente na pel do protagonista e é moito máis doado facelo se un sabe quen é Alejandro Viana no ano 36. No libro, de forma axito de contextualización, na primeiras páxinas, 2 páxinas, como moito, bueno, se fai un repaso telegráfico, non? De quen era Viana, da súa vida, de unha forma moi básica e moi sinxela. Viana nacera en 1877 en Pontareas, naceu no seo dunha familia moi humilde, unha familia pobre, vamos a dicilo así directamente, pero con 14 anos marcha xa para Vigo, entre outras cosas porque na familia, iso sí son cosas que se acordaba o avó, de escoitar a súa avó, a nai de Alejandro Viana, dicían que o rapaz era espabilado, o rapaz valía, tiña aptitudes, entón decidiron mandalo para Vigo a traballar en varios negocios de familias adiñeiradas de Pontareas que estaban instaladas en Vigo con diferentes negocios. Aí rapidamente se empeza tamén a formar de forma autodidacta, iso sabemos polos ecos de sociedade dos xornais daquela época que nos aportan informacións que hoxe serían impensables, e onde se fala como estaba estudando no Círculo Mercantil de Vigo, cuestións de contabilidade, cuestións mercantís. Bueno, ele xa con 20 e poucos anos se convirte en xerente e pronto xa se convirte tamén en un dos 4 socios dunha empresa que vai marcar a súa vida en boa medida e sobre todo a súa fortuna e a súa posición económica e social, que xa deduciríades antes coas fotografías que puxen, onde xa se miraba que era unha persoa naquela época acomodada económicamente, en boa posición, que era esta empresa Jimeno y compañía, unha empresa moi curiosa que se dedicaba á exportación de ovos a Portugal, a Marrocos, a Inglaterra, e que tiña casi como monopolio da recollida de ovos en todo o sur de Galicia, sobre todo a provincia de Pontevedra, e todo o norte de Portugal ata Matosiños, ata Porto, con almacéns e delegacións por muitísimas vilas e cidades. Tiñan instalacións industriais potentes en Guixar, na zona industrial de Vigo, e unha empresa que lle vai reportar, xunto con outras actividades económicas, unha gran fortuna a Alejandro Viana, pois aquilo que poñemos no vídeo de un home feito a sí mesmo, que venda nada, pero que acaba sendo un dos, digamos, representantes da burguesía industrial de Vigo máis importante e económicamente mellor posicionados, non? De acordo aos informes da Garda Civil no ano 36, do seu patrimonio, ao cambio a día de hoxe, en euros, estamos falando dunha persoa que tiña un patrimonio entre 3 e 4 millóns dos euros actuais, non? Iso nos permite tamén facernos unha idea da súa posición económica. El, poucos anos despois de empezar xa con esta actividade económica, casa con Josefina de Otras Fábregas, xa polos apelidos vos podedes imaginar, de familia catalán que viñeran para Galicia 100 e pico anos antes pola salgadura, que neste momento xa se dedican a conserva. El se vai convertir en conserveiro coa seus cuñados, vai ser directivo da Asociación de Conserveiros da Ría de Vigo, se convirte tamén no representante, estamos falando da primeira década do século XX, dos exportadores do Porto de Vigo, é o representante de todos os exportadores dese porto, para que os faades unha idea da importancia que ten a exportación de ovos en teses doutorais sobre o Porto de Vigo e as súas exportacións. Os ovos aparecen por diante incluso das conservas. Cando conserveiras había moitísimas, pero empresas dedicadas a exportación de ovos en Vigo basicamente había esta, logo outra en Vilagarcía. Por tanto, iso tamén nos pode dar unha idea de cal era o volumen de cartos que podía manexar este negocio, non? Bueno, como digo, en as actividades económicas, xa citou antes algún Enrique tamén, foi presidente de Tranvías Eléctricos de Vigo, que era unha das grandísimas empresas da cidade no primeiro terzo do século XX, vai ser un dos promotores do estadio de Balaídos, do campo de fútbol do Celta de Vigo, é vocal da Caixa de Aforros de Vigo, bueno, está implicado en multitude de iniciativas empresariais. Tamén en Portugal ten muitísima actividade empresarial, a súa presencia en Portugal era tan habitual como o avó recordaba que tiña unha habitación nun hotel de Porto alugada todo o ano. Realmente non lle compensaba alugar cando iba, tiña alugada todo o ano e ali se instalaba incluso por tempadas longas, non? Bueno, no ámbito social, en paralelo coa súa actividade económica, empresarial, é tamén moi relevante a súa actividade, é un dos cofundadores do Ateneo de Vigo, vai ser o presidente dunha das institucións centrais da vida social de Vigo, como é o Círculo Mercantil. Aquí vedes nunha imaxe dun encontro entre membros do Círculo Mercantil de Vigo e da Coruña. Ele é un dos cofundadores con Portela Valladares del Pueblo Gallego, da editorial que publica El Pueblo Gallego, vai ser o primeiro conselleiro delegado del Pueblo Gallego, un dos principais xornais do primeiro terzo do século XX en Galicia. Un exemplo bo da súa actividade social, esta reseña xornalística no Pueblo Gallego no ano 24, un partido de fútbol que organiza ele entre o Porto e o Celta,
en Portugal para recaudar fondos para un sanatorio portugués. A súa actividade filantrópica, que era moi típica desa burguesía industrial progresista, comprometida co país, comprometida coa súa sociedade, se pone de manifesto nisto, pero se vai poner de manifesto en innumerables iniciativas durante estas décadas, fundacións, a Fundación Viana de axuda e de apoio a nenos desamparados, a súa actividade na Casa da Caridade en Vigo, incluso no ámbito persoal. El, como dixía antes, non tivo fillos, pero acolle, dende moi nenos, a 6 sobriños que quedan desamparados cando a súa nai, a irmán de Alejandro Viana, morre, quedan orfos de nai, e o pai os deixa abandonados e aparecen en Pontareas, que isto recordaba o meu avó, descalzos, e eles acollen a eses nenos como se foran os seus fillos, na súa casa en Vigo, e os educan, os coidan, como digo, como se foran os seus propios fillos. No ámbito político, ele empeza xa tamén dende moi novo nos movimentos republicanos da cidade de Vigo. No ano 17, de feito, el é detido cando hai unha folga xeral en todo o Estado cuestionando a monarquía. Se proceden moitas detencións en Vigo. Un dos detidos é Alejandro Viana, encarcerado no Castelo do Castro na cidade de Vigo. Está durante 2 meses ali encarcerado hasta que hai unha amnistía, libéranos a todos. E logo xa nos anos 20 se converte en tenente alcalde do goberno de Gregorio Espino. Gregorio Espino é un gran personaxe da historia de Vigo tamén, ten unha gran avenida, os que coñezades Vigo seguramente vos sonará. Ele é o tenente alcalde, na práctica é o motor dese goberno. Gregorio Espino máis unha figura institucional, e é o que leva adiante toda a actividade de acción de goberno, a resposta á oposición, etc. Nos anos seguintes xa, aquí vedes outra fotografía, outra imaxe del en un acto institucional en Vigo, con Calvo Sotelo, que daquela era ministro. Outra mostra da súa relevancia social, este libro do ano 32 da historia recente de Vigo nesa época. Aquí vedes unha semblanza elogiosa que fai del o seu autor, que pon de relevo efectivamente que era un personaxe dos máis coñecidos e destacados da vida social e política da cidade de Vigo. Entramos xa nos anos 30. A principios dos anos 30, pouco antes de que se proclame a República, Viana aparece participando en Salvaterra, por exemplo, nun acto de defensa da República con Otero Pedrallo, con Enrique Peinador. Va desirvendo, a medida que vou expoñendo a vida de Viana, como se relacionaba con persoeiros que son sobradamente coñecidos da nosa historia, que todos e todas coñecedes sobradamente. E, sin embargo, é curioso, non? Como Viana, que estaba neses círculos, se movía neses ambientes, ata agora non se sabía casi ni siquiera a súa existencia, o seu nome e apelidos, non? Cando empeza a Segunda República, se converte en presidente provincial en Pontevedra de Izquierda Republicana, o partido do que vai ser logo presidente da República, Manuel Azaña. Aquí vedes tamén nos anos 30 nun balneario en Portugal, tiña moita relación cos portugueses tamén a nivel político, cos exiliados, como decía antes. Isto é unha entrevista que fan ao Pueblo Gallego no ano 33, cando se presenta como candidato nas eleccións xerais de ano, non se ha elixido, pero aquí xa se manifesta de forma moi clara cal é a súa ideoloxía progresista, a súa visión da economía do capitalismo dunha perspectiva, como digo, progresista, a súa preocupación polas clases sociais, polas clases máis desfavorecidas, que poden ser vítimas deses avances tecnolóxicos que están producindo ese momento, que poden deixar na indixencia a millóns de persoas. O día así con esas palabras, a súa preocupación, como digo, nese sentido. Aquí temos unha imaxe tamén con un líder agrarista moi coñecido no sur de Galicia, Amado Garra, un dos líderes principais do agrarismo galego, que era de Pontareas, onde ten tamén dedicada unha rúa, era íntimo amigo da Alejandro Viana casi dende a infancia, en Mallorca, está aí no medio. Durante estes anos, Izquierda Republicana é un partido que na práctica ten unha relación, digamos, casi de irmandade co Partido Galeguista. Viana tamén ten moita relación moi estreita cos galeguistas, xa viña de antes, pero nesta época vaise a acrecentar e acentuar. Aquí tedes, por exemplo, unha carta, correspondencia del con Alexandre Bóveda no ano 34, a respostas de Alexandre Bóveda a Alejandro Viana durante toda esa época. El participa en actos o 25 de xullo en Vigo, nos banquetes das Cabañas, intervindo neses actos, el en representación da Republicana, con Castelao, con Valentín Paz Andrade. Ese é o seu círculo de relacións políticas e sociais. E chegamos ao ano 36, febrero 36, eleccións ás Cortes Xerais. El se presenta como candidato na candidatura da Fronte Popular, con Castelao, con candidatos do Partido Socialista, dos agraristas, dos galeguistas, dos republicanos. E esta é unha orla dos deputados republicanos escollidos en todo o Estado. Hai veces no recadro os deputados galegos, ampliado á dereita. Podes ver abaixo Alejandro Viana no círculo, arriba no círculo tamén inconfundible
a Alfonso de Castelao. A esquerda de Alejandro Viana está Suárez Picallo, Ramón Suárez Picallo, con quen Viana vai ter moita relación durante os 3 anos da Guerra Civil. A esquerda de Castelao está Osorio Tafal, que fora alcalde de Pontevedra, íntimo amigo de Alejandro Viana. Viana é padriño dunha das fillas de Osorio Tafal, que aínda vive actualmente. Bueno, como vedes, esta era a relación, non? Que tiña, sin entrar xa en moitos detalles, que espero algún día se poda entrar coa publicación do outro libro que falta, que é A vida de Alejandro Viana ata o 36, que non sendo tan épica é igualmente interesante e pon de manifesto moitos valores que, como decía antes Víctor, convén recuperar e telos aí como referentes, non? Unha vida anterior ao 36 que desmonta o mito de en Galicia nunca houbo empresariado, nunca houbo burguesía comprometida co país, coa sociedade, cos problemas do país. Para todo o contrario, claro que había, o que pasa que acabaron con ela, e a máis acabaron con ela de tal maneira que nin siquiera hubo opciones de que dara un legado que podamos ter, e sabedes como estamos rescatando o legado, non? Por casualidades e con moito voluntarismo, porque esa restauración da memoria, pois, como xa dixo antes Víctor, non existiu e aparentemente nin se espera que poda existir algún día. Bueno, Alejandro Viana empeza a exercer o seu traballo como deputado e, como se decía antes por parte de Enrique, o 28 de xuño vai a Vigo para votar no referendo do Estatuto de Autonomía de Galicia. E aquí é o momento onde realmente empeza o libro, e aquí é onde se empeza a contar xa a historia deste personaxe do que ahora xa sabemos moito máis, non? El vai a Vigo, e aquí é o momento de fazer unha reflexión que en boa medida xa adiantou antes tamén Enrique, e é que o último que se podía imaginar Alejandro Viana con toda esta vida intensa, plena, donde él xa estaba nunha posición que él mesmo di cando xa elixido diputado, que para él iso é como un símbolo religioso, esa visión da política que había naquela época, da xente que se metía en política xa despois dunha trayectoria vital donde xa o foran todo, non? Donde consideraban que tiñan unha obriga de devolver a sociedade o que a sociedade lles dera, a xente feita a sí mesmo que conseguía esa fortuna e que consideraban que había que darlle a xente, digamos, ese tempo a través da acción política e da acción pública e que asumían esas responsabilidades xa como unha cuestión honorífica, non? Porque el mesmo di, non? Que para ele unha honra, que vai a exercer iso como se fora un símbolo sagrado, etcétera, etcétera, non? Bueno, como digo, o último que se podían imaginar é que non iba a volver nunca máis a pisar a súa casa. Ele se marcha pensando que volverá a súa casa como calquera de nós. Que nunca máis iba a volver a mirar a mirante parte dos seus familiares, que iba a ter que esperar 11 anos para volver a ver a súa muller físicamente, que nunca máis iba a volver a ver a súa cidade de adopción, a súa vila natal, que nunca máis iba a volver a ver a toda esa inmensa cantidade de amizades do ámbito empresarial, social, político da súa querida cidade, que nunca máis iba a velos a moitos deles porque ademais iban ser asasinados nas semanas, nos días seguintes, nas semanas seguintes, nos meses seguintes, moitos amigos íntimos del que van ver que van ver truncada a súa vida, non? Co seu asesinato, entre eles tamén algúns dos seus familiares e dos seus parentes, moitos dos que saen nesta foto onde está Viana á esquerda na entrega do Estatuto de Autonomía o presidente das Cortes, o 17 de xullo de 1936, o presidente tamén da República, hai veces presidentes de diputacións provinciais, alcaldes de cidades de Galicia, moitos deles volven esa noite en tren a Galicia e atopan aquí a súa morte. Viana, Castelao, Osorio Tafal, outros dos que están aquí, deciden quedarse e probablemente iso significou a diferencia entre morrer e seguir con vida, non? Bueno, como decía, vai ter que sufrir o shock tamén da morte de moitos coñecidos, persoas íntimamente coñecidas del, como un sobrinho dos que acollera de neno, que vai ser torturado nos baixos do Concello de Pontareas e asasinado no cemiterio desta localidade. Outro dos irmáns deste home, outro dos sobrinhos de Alejandro Viana, Manuel Estévez Viana, que era médico municipal en Tomiño, aínda que residía en León, que se alista no exército republicano como tenente médico e que no mes de setembro morre en combate en Toledo e deixa orfos a estes dos nenos que xa non tiñan nai, que morrera no parto da nena e que quedan orfos e que Viana é designado titor formalmente, porque estaba na zona ocupada, pero que formalmente, a efectos incluso dunha pensión, é nomeado titor na zona republicana. Para que os falades unha idea de cal era a percepción e o concepto social que podía haber de Alejandro Viana en Vigo antes do 36, xa que falamos de tutelas, Enrique Blaine, que fora o primeiro alcalde republicano da cidade de Vigo, no ano 36, co golpe de Estado, é detido e encarcerado, se pon enfermo no cárcere, acaba morrendo enfermo na cadea,
E antes de morrer, nas súas últimas vontades, decide designar titor dos seus 7 fillos a Alejandro Viana e a Eugenio Fadrique, outro gran coñecido da empresa e das conservas en Vigo. Que este señor, que este home, que Lane, decida designar, pensando que a guerra podía acabar ben para os republicanos, que se podía restablecer a normalidade, decida designar a Alejandro Viana titor responsable dos seus 7 fillos, creo que dá boa mostra de quen era Alejandro Viana para a sociedade viguesa no ano 36. Bueno, durante a guerra ele vai estar sempre acompañando o goberno republicano en Madrid, en Valencia, participa en todas as sesións de cortes que se celebran durante todo o periplo do goberno republicano e das cortes por estas cidades. Finalmente se despraza a Barcelona, a Cataluña, donde tamén permanece ata os últimos días da guerra, e participa na última sesión de cortes, a máis dramática, que é a que se celebra no Castelo de Figueres xa en febreiro 39, con apenas 60 deputados dos 500 prácticamente que tiñan as Cortes Xerais nesa época. Nada máis que 60 deputados están aínda presentes aí, un deles é Alejandro Viana, xunto con outros 3 galegos, pero nos días seguintes, como ben sabedes, todo se ven abaixo, o frente de Cataluña se desmorona e se produce xa o éxodo de 500.000 de refuxiados que cruzan os Pirineos durante esas semanas. Aquí tedes imaxes que, por certo, bueno, efectivamente, tomar refugiados é un tema de actualidade. Hoxe, hai un ano, hai 3, hai 5, e o seguirá sendo seguramente o resto das nosas vidas, por desgracia, non? Estas imaxes, pois a única diferencia que hai coas que estamos vendo hoxe en día, que estas son en branco e negro, e as actuais son en cor, non? Incluso estas son máis dramáticas en moitos aspectos, son os que comentarei agora, pero o grave e o triste de todo isto non é que siga habendo problemas de refugiados. O triste é que unha sociedade como a galega, como a española, que agora está especialmente sensibilizada por toda a cuestión mediática co que está pasando, descoñece por completo o que foi o drama dos seus avós, dos seus bisavós, da xente nosa daqui. Non hai tanto tempo, estamos falando de apenas hai 80 anos, non? Donde se viron cuestións semellantes que son descoñecidas prácticamente por a maioría da sociedade, incluso descoñecidas por xente que se preza de saber algo sobre esta parte da nosa historia, pero que a través do libro se ten algunha virtualidade máis alá de contar a vida de Alejandro Viana e tamén a de informar e explicar que foi o exilio. Hai moita xente que pensa que unha vez que cruzaban os Pirineos, bueno, dentro do malo o peor pasou. O risco de perder a vida estaba na guerra, pero non é así. Houve moitos que cruzaron os Pirineos e que atoparon a morte precisamente no exilio, precisamente polas condicións nas que foron acollidos ao outro lado dos Pirineos, non? Iso moita xente non o sabe, non? Como unha parte importante dos exiliados, os homes, son internados en o que naquel momento se chamaban campos de concentración, praias como Argelès-sur-Mer, 90.000 persoas metidas nunha praia, simplemente con alambradas, sin teito durante as primeiras semanas, onde tiñan que facer buracos na area para protexerse das inclemencias do tempo nun inverno moi duro como o do 39, incluso no Mediterráneo francés. Como o resto dos refugiados son dispersados por toda a xeografía francesa, as mulleres, os nenos, os anciáns, perden o paradoiro entre eles, non saben onde están os seus familiares, non saben do seu destino. Aquí tedes outras imaxes que dan fe de todo isto. Isto é descoñecido para a maior parte da sociedade galega e sociedade española, non? Donde aquí hai moitísimos galegos, moitos perden a vida nestas praias, nestas condicións absolutamente infrahumanas. E ante esta situación tan dramática, que fai Alejandro Viana? Que fai o goberno republicano? Que é outra das virtualidades que pode ter o libro. Facer un acto de xustiza tamén con ese goberno republicano no exilio. Fan algo probablemente sin precedente na historia política e sobre todo na historia política dos éxodos, non? E dos refugiados, que é asumir a obriga moral de atender a toda esta xente. Os dirixentes republicanos que marchan podían marcharse e buscarse a vida, intentar refacer a súa vida como ben poideran, tiñan seguramente mellores condicións en canto a recursos que moitos destes miles e centos de miles de refugiados, podían terlo feito, probablemente non teria pasado nada, nin habría sequera grandes reproches, non? Ese goberno republicano decide asumir esa obriga e, sendo previsores, quitaron os recursos suficientes do Estado, ese famoso ouro de Moscú tan denostado, que van ser recursos económicos que lles vai permitir atender o que os franceses non atenden, a pesar de ser a súa obriga moral despois de ter deixado estacada a República durante os 3 anos de guerra. E montan un servicio que é o Servicio de Evacuación de Republicanos Españois, que monta o goberno presidido por Juan Negrín. Isto é unha ficha
para a realización do censo, para primeiro saber onde están, quenes son, como se chaman, en que lugar se atopan, e para poñer en marcha toda unha maquinaria e unha organización complexa da que aquí se fala bastante, pero no traballo de investigación dá realmente idea da dimensión que ten este traballo, un traballo, como digo, de organización que lles permite atendelos en materia de alimentación, de ropas, de asistencia sanitaria, de albergue, alugando castelos, albergues onde meten os orfos da guerra, onde meten os mutilados de guerra, onde prestan atención sanitaria, pagándolle a familias francesas para que acollan refugiados nas súas casas, pagándolle subsidios aos refugiados que están fora dos campos de concentración e facendo a mesma cousa que vai ser precisamente da que se encargue Alejandro Viana. Porque efectivamente Viana, que xa ten 62 anos, xa ten unha idade que non son probablemente os 62 anos do que entendemos hoxe en día, por esa idade, el podía perfectamente refacer a súa vida, marchar para México onde xa tiña 2 sobriños exiliados, el tiña moitos recursos económicos, era unha persoa que sabía manexar capitais, era exportador, tiña a salvo unha boa parte da súa fortuna, e por tanto podía refacer a súa vida. E el decide, en liña co que fai este goberno republicano, el un bo exponente disto, decide quedarse ali para cumplir con esa obriga moral e dedicar o seu tempo a atender a toda esta xente. E ele é designado inicialmente como xefe da sección de migración, que en concreto é que se vai ocupar neste servicio da organización de expedicións colectivas en barcos para intentar sacar o maior número posible de refugiados rumbo basicamente a América. El vai ser o encargado das xestións, das contratacións dos barcos, de a localización dos exiliados que hai que sacar nestes barcos, de todo o que son o tema dos visados, os permisos de residencia, os pasaportes, as negociacións dos cupos coas embaixadas dos diferentes países, etc. El vai ser o artífice, xunto con máis funcionarios dese servicio, obviamente non unha actuación a título individual e particular, ni moito menos, de barcos tan conocidos como o Mexique, barcos tan coñecidos como Ipanema, onde efectivamente marcha Florencio Delgado Gurriarán, moitos intelectuais, políticos, moitas persoas coñecidas, tanto galegas como do Estado español, o barco Sinaya, son barcos onde van máis de 1000 persoas, a maior parte deles, o barco Winnipeg, un barco tamén que parece unha referencia especial. Neste embarque, Viana está en Burdeos, a pé do Peirao, está en Burdeos con Pablo Neruda, o escritor, o poeta chileno que está designado cónsul especial de Chile en Francia para poñer en marcha esta evacuación de máis de 2000 refugiados con rumbo a Chile. Un barco está fletado por por Viana, neste caso en colaboración con Pablo Neruda e o goberno chileno. Antes se comentaba que este servicio de evacuación e o que fai o goberno republicano, si se fai tamén gracias a atitude de México, que sería merecente tamén de un recoñecemento, como Dios manda, en todo o Estado español. O único país que realmente está a toda esta circunstancia, creo que é algo que queda moi en evidencia ao longo tamén do que se narra no libro. Porque pensando en unha cousa, o mérito deste goberno, cando pon en marcha todo este mecanismo de axuda, radica tamén en algo que é asombroso, e é que o goberno francés, xa antes de rematar a guerra, a finais de febreiro, recoñece xa o goberno franquista como goberno lexítimo do Estado español. E iso implica xa cambios no que é a estrutura diplomática en Francia. É dicir, a partir dese momento, o embaixador de España en Francia é franquista. Todos os consulados, e se pode mirar cando se fan os embarques, como os servizos franquistas están actuando con absoluta naturalidade e impunidade. Os cónsules son todos franquistas. Eles son xa case uns proscritos en Francia. Non teñen recoñecemento, non teñen personalidade xurídica, teñen que facer auténticos exercicios de imaginación financiera, montar un trust, poñer persoas interpostas para manexar todos os recursos económicos. Estamos falando de varios centos de millóns de francos daquela época, que é moitísimo diñeiro, que para poder manexalo, teñen que manexalo con cuidado, porque Franco e Francia teñen un acordo polo que os franceses se comprometen a devolver todo o patrimonio que podan recuperar sacado polo goberno republicano fora das fronteiras españolas. E teñen que actuar, como digo, con todas estas dificultades, e o fan grazas ao amparo e a tutela que México lles dá, e porque para Francia isto tomado tamén lles resolvía un problema económico que se encargaran eles de ir facendo todo este tipo de traballo. De aí que vexades como os exiliados pois fan este recoñecemento nos propios barcos a ese papel de México. Aquí tedes o presidente de México, Cárdenas, con nenos que foron xa evacuados durante a guerra civil a este país.
Bueno, durante todos eses meses do ano 39, dende abril ata setembro, embarcan miles de refugiados a través desta xestión de Alejandro Viana. Chegamos a setembro, empeza a Guerra Mundial e Francia xa vai cambiar de actitude porque xa está en guerra, e a partir dese momento entón as alianzas son outras, as preocupacións son outras. Hai un pacto entre Rusia e Alemania que fai que todo o que teña que ver co comunismo poña en garda aos franceses, e a partir de aí vai haber unha hostilidade increscendo cara a este organismo republicano, e se produce ese cambio de actitude francesa precisamente coincidindo co cambio de responsabilidades de Alejandro Viana. Viana pasa a ser xa o director xeral de todo o servicio de evacuación dos republicanos españois, e é xusto cando nomean, cando se producen as primeras intervencións policiais francesas nas oficinas do servicio de evacuación. Se incautan documentación, se incauta o diñeiro que hai en metálico, hai unha causa judicial, se abre unha investigación judicial. Viana, Negrín, outros dirigentes teñen que estar declarando nos xulgados investigados sobre a procedencia dos recursos que están manexando. Aquí tedes un exemplo, unha ficha das milleiros delas que hai, por exemplo, no arquivo da Fundación Sabino Arana do PNV en Euskadi, de fichas asinadas por Viana como director xeral. Durante todo este tempo se vai seguir facendo, a pesar destas dificultades, todo o seu traballo de apoio a refugiados, manexando os cartos, e aquí hai unha boa prova. Esta é unha carta das milleiros de cartas que hai, da xestión diaria que facían cos refugiados, cos delegados que tiñan por diferentes cidades. Isto é moi exemplificativo e ilustrativo de cal era o nivel de detalle desta actividade. Aquí Viana anuncia un delegado en unha cidade, en Perpiñán, que vai mandar 24.000 euros para a construción de 28 próteses para enfermos que necesitan unhas próteses para poder levar mínimamente con dignidade a súa vida no exilio nesas circunstancias tan dramáticas e tan tráxicas. Bueno, todas esas intervencións judiciais provocan que Viana teña que sair en unha rolda de prensa diante dos xornalistas franceses, que, por certo, sabía falar moi ben francés, que eso sí que sabía moi algo, que se acordaba deste detalle. Vai ser moi útil nestas circunstancias isto e ser exportador, porque para manexar todo este diñeiro en trus en Suiza, de Inglaterra, obviamente, el tiña unhas habilidades e unhas capacidades pola súa experiencia profesional, non? Bueno, aquí o vedes, pois iso, este xornal facéndose eco desas declaracións que fai en París nese momento. Bueno, el continúa traballando incluso como representante de sociedades galegas de Bos Aires, sociedades hispanas confederadas de Nova York, que o teñen a él como delegado en París, que lle envían cartos dicíndolle: necesitamos que localices a estes exiliados, que os saques de Francia con estes cartos en barcos de liñas regulares. El facía ese traballo, daba contas que incluso se publicaban nos xornais onde se reflectían as contas de como se invertían eses cartos, en que persoas. E ese é un traballo que vai facer durante os primeiros meses tamén do ano 40. Se siguen con fletes de barcos á República Dominicana e chegamos xa a maio do ano 1940. Os nazis entran xa en Francia, en xuño xa ocupan París, e neste momento xa Viana, 2 días antes de que entren os nazis na capital francesa, escapa cara a Burdeos con centos de miles de cidadáns da capital francesa. Chega a Burdeos e ali aínda vai ser capaz de fletar un último barco, o barco Cuba, onde marcha 500 refugiados e os poucos traballadores que todavía quedaban deste servicio de evacuación. Aquí tedes unha postal que el manda dende ali a súa irmán, a Pontareas, donde simplemente di, que confirma a súa postal, que continúa sen novedade. Pero dicía xa demasiado, e vedes que ten aí un cuño invertido, que é o cuño da censura militar. Isto era correspondencia intervida en Pontareas, donde os franquistas saben que están Burdeos, non? E isto vai ter seguramente a súa relevancia, como veremos ahora de seguido. Nestas datas, nestes mesmos días, que cando Arístides de Sousa, por certo, está facendo tamén todas esas xestións para que salgan xudeos, Viana se encarga de xestionar en Burdeos o aloxamento de Negrín, de Casares Quiroga, republicano coruñés moi amigo de Alejandro Viana, Méndez Aspe, outros dirixentes, 15 dirixentes republicanos, que chegan a Burdeos protegidos polo embaixador mexicano, en vehículos da embaixada mexicana baixo a súa bandeira, que se esconden na embaixada e que o día seguinte, depois dese aloxamento que lle xestiona Viana, como decía, un par de días despois, consiguen embarcar con identidade falsa mexicana nas adegas dun barco carboeiro grego baixo bombardeos que está xa sufrindo Burdeos nese momento dos alemáns. Escapan, pero Viana tampouco marcha nese barco. E claro, cando estaba coa investigación, eu non entendía moi ben como era posible que non se tivera marchado ni no primeiro no barco Cuba con os refugiados,
nin sequera con estes dirixentes que xa marchaban porque a súa vida corría realmente perigo, a ocupación era xa inevitable e xa Franco iba a ter as complicidades necesarias para a vinganza tan ansiada, non? Bueno, non o sabía ata que se publica un libro coa correspondencia co embaixador de México nestas datas en Francia, donde aparece unha carta de Alejandro Viana donde el mesmo explica e donde el di que decidiu quedarse en Burdeos xa incluso coa ocupación dos alemáns porque consideraba que a súa obriga era seguir atendendo moral e materialmente aos refuxiados republicanos. Así de sinxelo. Aplicaba a máxima de o capitán é o último en abandonar o barco, incluso o último por detrás do presidente do goberno que con toda a razón tamén, non hai ningún reproche, deciden marchar porque saben que a súa vida corre serio risco. É certo que a súa vida corría risco, nos días seguintes, como sabedes, empezan os secuestros, moitos coñecidos, como o secuestro do presidente da Generalitat, Luis Companys, o doutor Fernández Vega, Ponteareán, amigo de Alejandro Viana, que fora gobernador civil de Málaga, que é secuestrado, entregado a Franco e despois fusilado. E Alejandro Viana tamén é vítima dun intento de secuestro por parte da Gestapo e por parte da Falange. El mesmo explica en correspondencia como tivo noticia desa pretensión, como eluden ese intento de secuestro, se ten que esconder durante varios días nos arredores de Burdeos, ten que cruzar Francia 600 kilómetros a pé, en autostop, con coches que lles van parando ata chegar a esta vila, la Oulaubesc, en agosto, está en xullo de 1990, esta postal do ano 40. Estas fotos non son de internet, son postais del e postais de Pastor Candeira, un ponteareán, deputado provincial de Izquierda Republicana, que o acompañou durante a guerra, que tivo tamén responsabilidades importantísimas no servicio de que se dá conta tamén no libro. Aquí se refuxian á espera de ter a oportunidade de marchar. Os mexicanos, unha vez máis, son os que lles dan protección, chegan a un acordo na zona libre dos colaboracionistas franceses para darles unha mínima protección a todos os que estaban sendo obxecto de peticións de extradición por parte de Franco, como o propio Alejandro Viana. E nos meses seguintes se desprazan xa a Sanary-sur-Mer, porque hai as posibilidades de embarcar nun buque, un embarque que finalmente se frustra precisamente porque hai unhas intervencións da Gestapo e da Falange que evitan que ese barco poda zarpar. A pesar dos pesares, uns meses despois, en xaneiro do 41, aquí vedes esta postal, como a postal enviada por Pastor Candeira dende Casablanca, este buque o Alsina é o que vai sair finalmente de Marsella. Viana é capaz de eludir os controles da Gestapo e da Falange a pé de barco, non sabemos moi ben como, ainda que temos a nosa teoría que explicamos no libro, e o que tiña que ser unha viaxe de 20 días para chegar a Bos Aires, como se dunha maldición se tratara, se acaba convertindo nunha nova odisea, non? Que lle dá máis carácter épico o libro, pero que, bueno, evidentemente foi un sufrimento e unha traxedia máis. Porque é unha cuestión importante, máis alá do shock que implica o golpe de Estado, hai que pensar que non só xa sabemos todo o que pasou, pero hai que poñerse na pel do personaxe pensando na incerteza do día a día, porque todos os días non se sabe que vai pasar o día seguinte, non? Na guerra, depois na Francia, antes de ocuparse a Francia, na Francia ocupada polos nazis, agora co barco. Esa viaxe que tiña que durar 20 días acaba convertindo nunha odisea de prácticamente 10 meses por África. Fan escala en Dakar e ali se miran retidos porque non teñen o permiso dos ingleses para cruzar o Atlántico e se o fan corren serio risco de ser afundidos como xa pasara con outros barcos de pasaxeiros. Se quedan fondeados na bahía de Dakar e ali se quedan vivindo durante 5 meses dentro do barco en condicións realmente durísimas. E Alejandro Viana vai ter, sorprendentemente, a posibilidade de volver a exercer o labor humanitario. Recibe, non sabemos como, en aquela época, como se faría iso, recibe 100.000 francos de Inglaterra, do goberno republicano, que distribúe entre todos os pasaxeiros que se atopan nese barco, os pasaxeiros republicanos españoles, porque era un barco onde iban centos de xudeos, austríacos, checos e 200 republicanos españois. Finalmente os devolven a Casablanca con medo de que podan ser repatriados a Nova España, logo con esa incertidumbre e eses medos, os meten nun campo de concentración tamén en condicións moi duras durante varios días, ata que coa mediación do embaixador de Argentina consiguen sair. El se instala xa en un hotel en Casablanca, donde volve a facer xestións co Consulado de México en Marsella, con Gilberto Bosques, fai xestións cos seus amigos do goberno republicano en Inglaterra, cartas como esta que vedes aquí, o ex-embaixador da República en Londres, onde explica todas as xestións que está facendo con Portugal, con Lisboa, con organizacións de evacuación de xudeos de Lisboa, para intentar conseguir un barco donde podan el e o resto dos republicanos subir e chegar dunha vez por todas a América. Despois de moitas xestións, tanto del como de outro organismo humanitario de
México, consigue embarcar neste barco, o Cuanza, este barco portugués, que finalmente os leva por fin a Veracruz, en México, donde entra como exiliado político, que tedes a ficha de inmigración, o 18 de novembro do 41. Uns anos despois, chegará a súa dona, Josefina Dotras, el instálase ali, xa coa súa idade, consigue refacer a súa vida, compra unha farmacia a inmigrantes ponteareáns, que a convirte nun próspero negocio, e vai estar moi activo políticamente durante todos eses anos, participando na vida do exilio, na vida da izquierda republicana, que obedes a él, coa súa dona, paseando por México DF. Efectivamente, ele participa, por exemplo, nas sesións de Cortes no exilio que se celebran no ano 45 en México DF, onde se volve a reencontrar con Castelao, con moitos outros compañeiros que estaban en outros países americanos. Aí obedes a él tamén entre os asistentes. E, finalmente, pois a súa vida vai esmorecendo, aí obedes con outros exiliados, este baixo deputado por Coruña, Pardo Galloso, deputado da Republicana, daqui da vosa provincia, en México tamén, e aí obedes xa postrado nunha cadeira de rodas xa enfermo, pouco antes de morrer, como decía antes Víctor, o 30 de abril, mañá se cumpre 70 anos, do ano 1952. Bueno, xa vos dixen que eu de resumir levaba mal, o sea que avisei, e ademais, remato xa non fixen spoiler, ainda que poda parecelo, hai moitas cosas que non contei, o sea que se ledes o libro vades a tomar cousas que non dixen, ainda que poda parecer mentira. O libro é un acto de xustiza, obviamente, como tantos outros que teñen que ver con memoria histórica. Xenera moita de sorpresa en moita xente, non? Primeiro, como unha vida así podía estar tan oculta, non? E incluso que non se coñecera ni tan sequera de oídas o nome e apelido, ainda que non fora máis porque foi deputado, non? Galego nas Cortes, non? Isto, evidentemente, é unha mostra máis da anomalía da democracia española no que foi o seu tránsito da ditadura á democracia, é dicir, esa asignatura pendente da restauración, da memoria democrática, da recuperación da vida, da dignidade e dos valores de persoas como Alejandro Viana, que en calquer país normal do mundo se tería feito hai moitos anos con medios públicos institucionais e que non dependería, como decía antes, da casualidade de que un teña un avó que comenta o tema, que vive moitos anos, de que un día ti se che ocurre ligar dous datos e do voluntarismo logo de botarte anos e anos, no meu caso con enorme satisfacción, lóxicamente, pescudando en arquivos e facendo un traballo de miles de horas de búsqueda casi ansiosa por recuperar toda esta vida, non? É realmente increíble. Antes falábamos do Schindler, non? É un término un pouco comercial, falar do Schindler galego, habería moito que matizar nesa comparación por moitos motivos. Hai un amigo historiador que di con razón e con moita gracia, di, eso ademais é un erro, dende o punto de vista, digamos, do rigor histórico, non? En realidade, Schindler debería ser o Alejandro Viana alemán, porque, claro, entre outras cousas foi posterior, non? Non entrar xa en facer consideración sobre os méritos de cada quen, non? Vos, se buscades en internet, está o Schindler portugués, Aristes de Sousa, o Schindler mexicano, Gilberto Bosques, que era o cónsul de Marsella, co que Viana ten moita relación, e mirades a cantidad de recoñecementos que teñen os seus países onde todo isto lles tocou de forma tangencial, non como a nós, directamente, os recoñecementos, os documentais, museos en Portugal, en Vilar Formoso, o museo dedicado a Aristes de Sousa, en Pontareas, aínda, iso tamén refería a nosa que temos que, evidentemente, resolver, estamos no goberno, non ten ningún tipo de recoñecemento. En Vigo non ten ningún tipo de recoñecemento, nin unha rúa, nin nada que se lle parece. Evidentemente, agora que se coñece, hai motivos máis que dabondo para que iso se poda correxir. Pensade, como dicía antes, que o mérito é diferente. Estes actuaban baixo paraguas diplomático, actuaban protegidos polos seus estados. Por tanto, son cuestións que, desde o punto de vista comparativo, dan muitísimo máis mérito a unha actuación como a que fixeron os republicanos galegos e españois en Francia, non? Bueno, eu creo que o libro, sobre todo, quizás o máis importante e o máis relevante é que transmite os valores e os principios que inspiraron a vida de Alejandro Viana. Moito seguramente vos sorprendedes cando leades, xa incluso na súa forma de falar, a súa rectitude, non? A súa dignidade, como salen as miserias da política, porque tamén as había nesa época, e como Alejandro Viana, esa generosidade, ese altruismo, pero ao mesmo tempo esa dignidade, ese sentimento humanitario que non era incompatible con esa rectitude a veces exagerada e firme, non? Que lle levaba incluso a ter problemas con outros compañeros das persoas por ese concepto que tiña él incluso do que era
a vida pública, non? Bueno, eu dicía ao principio que para mí isto foi un traballo casi de resucitar a un morto. Teño que dicirvos que con actos como hoxe, con tanta asistencia, que é unha gozada, non? Unha presentación dun libro que ten tanta xente, e neste caso teño que agradecervos o esforzo e o traballo que fixeche desde de difusión para conseguilo. Para min, a presencia de todos vos aquí, pois evidentemente é unha forma de que me axudedes a resucitar a Alejandro Viana e a traelo dese esquecemento e desa morte con mayúsculas na que estaba instalado a unha vida entre todos e todas nós que creo que é máis que merecida. Nada máis e moitas grazas. E perdoade pola extensión. Grazas e perdón. Tenemos ocasión, el que quiera, de... Por suposto, sí, ali atrás tedes libro que queira o libro, e se queres que vos así dedicado, pues aquí estou a vosa disposición. Por suposto.